Ola, que tal? Moi bons días. Pasan 26 minutos das 12 da mañán. Benvidos á revista deste mércores 31 de xullo. Ímonos a Cambre. Seguimos de visita para coñecer en miniatura parte do noso patrimonio feito dun xeito diferente. María Calvo, de que xeito? Moi bo día, Loli, moi bo día a todos. Pois con pezas tan pequenas como as que forman este castelo que están a ver agora mesmo e que seguro que moitos revisteiros e revisteiras recoñecen, porque é un Exin Castillos, un xogo de construcción español que naceu a finais da década dos 60, pero que desapareceu xa na década dos 90. Pois ben, había os nenos daquela época, pois sempre, seguro que lle pedían aos reis ou a Papá Noel pois as pezas para facer castelos como este. Bueno, este é un castelo normal que podía vir nunha caixa como esta que estamos vendo, pero ollo, é que hai un intrépido galego da Coruña que non lles chegaba con ese castelo e foise a un castelo como este, XXL. Foi xuntando castelos a castelos e mira o que conseguiu. E o seu artista é Fran Guerra. Moi bo día, Fran. Bo día. Bueno, sei que empezaches con unha peciña, cun castelo que hai aí no medio, e que pasou? Pois sí, nos 8 anos regaláronme esta torre de aquí. E a cousa despois, ano tras ano, foi crecendo, eso foi culpa dos Reis Magos, e convertiuse en este. Os Reis Magos xa sabían da túa afección. Xa sabían o camiño, xa sabían onde era, e xa non tiña que mandar a carta, xa sabían eles o que tiñan que levar. Ben, de neno xogabas con estes castelos, pero xa de maior imos ir aquí por detrás do noso cámara e vamos a ir acompañando para que vexan que a túa afección de maior sí que cambiou e xa te dedicas máis aos monumentos, non? Sí, agora mesmo fago reproduccións de maquetas de monumentos galegos, basicamente. Esta é a xoia da corona que temos nesta exposición no Museo Arqueolóxico de Cambre, non? Contanos, que é? Esta é a iglesia de Santa María de Cambre, do século XII, e, bueno, fíxose con motivo desta exposición. É unha xoia que temos aquí en Galicia, pouco coñecida, esperemos que un pouco máis despois desto. Eleva unhas aproximadamente 8.000 pezas, e presentouse este ano a un concurso que a Asociación Exin Castillos fai a nivel español e despois a unha exposición internacional que hubo aquí en Coruña que ganou o primeiro premio. E temos que dicirlle a todos os visitantes que se chegan ata aquí ata Cambre que poden ver esta réplica desta igrexa de Santa María de Cambre, pero que xusto en fronte deste museo teñen a original, así que poden comparar. Eso pon máis nervios ou non, Fran? Efectivamente, e convido a todos a que busquen o reloxo, que ninguén sabe onde está. Temos que buscar o reloxo. A ver. O reloxo de sol. Eso está por fora, entón, se é de sol ten que estar fora. Está na fachada, pero non che dou máis pistas. Bueno, pois non sei se teño tempo se me dan neste directo para buscalo. Está na fachada, o sea, na fachada principal. Vamos ver. A ver, a nosa presentadora que tamén nos axude, Loli, ti velo por aí? Sí, eu a man estou dereita mirando. cunha pista. A man dereita ali arriba. A man dereita ali arriba, ao lado do campanario, non o vexo? por este lado. A ver, Fran, sinala aí. Vamos, que vai Fran aí a sinalar, porque eu non o vexo, teño que poñer gafas. A ver. Aí Aí agochadiño. Escondidiño, Fran? Sí, pero fíxose igual que está na realidade. Porque tamén está aí. Tamén está aí, claro, igual que o cura. O cura tamén está, telo Onde dentro. está o O cura? cura temos aí, Aí está fora. fraile do mosteiro. que Aí está antigamente fora. era o mosteiro, Recibindo a xente. Bueno, eso foi cousa miña, poñer unha réplica dun fraile. Un fraile. E como consigues agora estas pezas, Fran? Porque claro, dicimos que este xogo Exin Castillos desapareceu na década dos 90 e agora ti, coleccionista, como fas para conseguir estas pezas? Bueno, hoxe en día é máis difícil de atopalas en mercadillos, páxinas de internet, e despois teño unha lexión de amigos buscando máis por todos os mercadillos de España que vanme mandando bolsiñas de vez en cando. O problema é atopalas, pero bueno, van chegando. Ahora mesmo estou xuntando as do ano que ven. Vale, non vamos a desvelar, vamos a deixar xa para a seguinte conexión, porque si alucinaron, vou poñer para aquí, si alucinaron con esta réplica de igrexa románica de Santa María de Cambre, pois, ollo, que máis aló ao fondo deste Museo Arqueolóxico hai auténticas maravillas, así que non o perdan, porque aquí, da man de Fran, imos coñecelas e todos os detalles, peza a peza, así que non o perdan nada, nuns minutiños volvemos aquí de Cambre. Veña, quedamos enganchados xa a Cambre tamén, volvemos uns minutiños, como ti dis, María, para ver pois esas reliquias feitas con esas pezas pequeniñas. Seguimos percorrendo Galicia e volvemos de novo ata o Museo Arqueolóxico de Cambre. Ali a realidade pode ollarse en miniatura, é feita con moito cuidado, a base de pezas de xoguete dos anos 60, 70, podemos dicir ata 80. Desas que xa non se comercializan e que son uns poucos gardan con moito esmero, coas que se recrearon edificios de moitos recunchos de Galicia. María Calvo, dixestes que ibas a seguir sorprendéndonos desde aí.
Pois sí, é o prometido e débeda, así que imos Torre a de Hércules. sorprendermos e moito. E que mirade, claro, temos a Torre de Hércules aquí, unha das réplicas dos monumentos galegos máis coñecida de Fran Guerra e tamén a que máis éxito ten. Se cadra por iso, porque tamén é a máis coñecida, pero para falar un poquinho sobre ela, sobre todo o traballazo que ten detrás, pois seguimos aquí con Fran. Fran, a Torre de Hércules, que mesmo ten luz e todo, alumea con ese faro. Cantas pezas temos aquí? Ui, aquí temos polo menos 6.000, unha cousa así, máis ou menos. Esta xa a primeira que fixen hai tempo, xa saleu neste mesmo programa no 2017, xa é conocida do público galego. Dos revisteiros e revisteiras, seguro, xa lle sona, seguro que sí. E canto tempo che levo facela? Un ano, máis ou menos leva un ano, entre a fase de documentación, que che leva moito tempo, buscar os planos, fotografías, e despois buscar as pezas e montalo, máis ou menos leva un ano cada unha das maquetas. Vale, perfecto. Temos aquí a Torre de Hércules, xa ben coñecida, así que temos outros dos monumentos, outras dúas réplicas neste Museo Arqueolóxico de Cambre, que tamén quero que vexa todo o público, que non son tan coñecidos, pero, ollo, que levan premios, non, Fran? Sí, señor. Este é o Castelo de Doiras, en Cervantes, Lugo. Unha das nosas xoias pouco conocidas en Galicia, pero que teño que agradecer moito a xente de Doiras que me axudou moito a rematar este castelo e que presentouse a un concurso nacional de maquetas de Sin Castillos e na súa categoría levou o terceiro premio. O sea, que non é coñecido, pero sí moi valorado. E sobre todo, como decías ti, precisas dese traballo xusto antes de poñerte a montar ese traballo de documentación e de a colaboración da xente, non? Por exemplo, deste castelo, non? Sí, porque ademais este castelo está moi pouco documentado, entón tiven que estar ali varias veces no pueblo, a xente me axudou, dos recordos que tiña, fotografías antiguas, os mesmos propietarios me mandaron documentación, os planos. Bueno, eso levo moito tempo, pero ao final o resultado, pois, aí a vista de todo o mundo está. Aí está. Aquí falamos de cantas pezas? Esta leva unhas 4.000 pezas, máis ou menos. Pois un pouquiño máis do dobre, temos o seguinte monumento, que é moito máis grande e tamén máis laborioso, non, Fran? A ver, contanos, que temos xusto aquí. Este é o Castelo de Sobroso, está en Mondariz. Esta leva unhas 10.000 pezas aproximadamente, foi a maqueta que máis tempo me levou, lógicamente, entre xuntar as pezas e buscar. Desta hai moita documentación e moitas fotografías antiguas, pero leva moito traballo tamén, hai moitos detalles que houve que solucionar, que, bueno, non temos tempo para entrar en detalles, pero leva moito traballo este castelo. Antes falábamos fora de cámara que me dicías, bueno, claro, tes que ir buscando, non, todas as pezas de Sin Castillos, pero agora tamén hai algunhas pezas que si podes facer con impresora 3D, non? Efectivamente, afortunadamente agora temos a posibilidade de facer algunhas pezas que non se poden solucionar con pezas de Sin Castillos, pezas clásicas, entón temos o permiso de usar o mínimo posible o indispensable en pezas 3D. Levan unhas pezas 3D, cousas que antes non se podían facer, eran impensables, agora pois son uns detalles que lle dan unha categoría, uns acabados ás maquetas, pois a verdade que moi reais. María. Ben, a túa paixón que se convertou na túa afección, non? O que sí, antes estaba o noso compañeiro Pedro no Castelo de Pambre, e xa che dixen eu, está no Castelo de Pambre, e telo en mente, non, facelo? E claro, hai 2 ou 3 cousas que teño en mente, entre eles o Castelo de Pambre, tamén teño aí pensado o Castelo de Moeche, e agora mesmo estou ca Torre dos Andrade de Pontedeume, pero bueno, todo depende tamén de se podo montar a exposición nos pueblos eses, unha cousa leva a outra, non? Iba che decir eu, María. A maqueta e ao mesmo tempo expoñela non ali onde se fai, pois moito mellor. Necesita un que sitio... ele está aberto a expoñer, María, sí, necesita espacio, sobre todo na casa. Porque na casa todo eso non lle colle, non? Claro. Pois sí, porque senón a miña muller vai me botar da casa, entón é mellor que vaya buscando xa sitio para leválas a outro sitio, non volver a metelas no trasteiro. Por eso, que todas estas réplicas de monumento, ele está disposto a leválas ao propio monumento en sí para que vexan ese monumento a escala. Así que, xa saben, todos os concellos que nos están vendo, dos castelos, que poden levar esta réplica, verdade, para que o vexan ali todos os visitantes. Así que, bueno, non o perdan, quédense ca cara de Fran e cos seus monumentos, sobre todo, que son ben fermosos. Saben aquí o público que está vindo a este Museo Arqueolóxico de Cambre para visitar a exposición, que recordamos, podese visitar de martes a venres en horario de mañán e tarde e as mañás da fin de semana, e de balde hasta finais de agosto. Así que poden vir ata aquí para coñecer de preto, non tocar moito para que non se caia nada, coñecer todos estes monumentos que fan que seguro que moitos revisteiros e revisteiras lembran da súa infancia, así que non o poden perder, veñan ata aquí ata Cambre. Que traballo máis minucioso, desde logo merece a pena velo. Gracias, María, e tamén o teu convidado. Veña, ata loguiño.